Tenía la idea de intentar hacer la machada desde el principio y cuando vi que la primera vuelta de natación llevaba 20-25 segundos, decidí nadar a tope la segunda, arrancar en la bici y sin mirar para atrás, ¿no? Y luego vi que iba metiendo tiempo en bici, pude dentro de lo fuerte que iba a regular y la carrera a pie salí un poquito más conservador porque tenía margen y luego creo que acabé corriendo bastante bien y bueno, me voy encontrando cada semana mejor y he ido mejor que en Madrid y bueno, espero que el público haya disfrutado, la verdad que me han llevado en volandas durante todo el camino y pese a que he ido solo, no me he sentido solo en ningún momento, ¿no? Bueno, pois a verdade é que foi unha xornada espléndida de deporte en Pontevedra en todos os sentidos, porque hubo unha afluencia de público, creo que en fin, moi parecida a anos anteriores, eu creo que superior a anos anteriores. En segundo lugar, os resultados deportivos para Pontevedra e para Galicia, sobre todo na proba masculina, bueno, pois Gómez Noya, Javi foi, bueno, non vamos a dicir sobrado porque sabemos que sufreu, pero que sí que se ve que está en forma para as próximas probas do Campeonato de Europa e do Mundo. E desde logo o tempo tamén é espléndido, polo tanto eu creo que a organización perfecta, cuestión que hai que agradecer desde logo a todo o equipo que estuvo traballando, tanto do Instituto Municipal de Deportes como todos os voluntarios, a todas a Policía Local, Protección Civil, que permiteu que non houbera prácticamente ningún incidente. E eu quero facer tamén unha referencia especial aos cidadáns de Pontevedra que, aparte de acercarse a ver a proba, tamén deron unha gran lección de civismo, porque non é fácil pois cortar as rúas e as prazas durante todo un día para esta celebración e que non haxa pois ningún tipo bueno, pois de protesta ou de mala cara. En todo caso, soportar todas as inconveniencias que ten unha proba destas características. Pero desde logo, resumindo, eu creo que foi unha proba, non me atrevería a calificar con un número, pero sí unha proba sobresaínte, como dixo o presidente da Federación Española, tanto no aspecto deportivo como no aspecto de organización, como no aspecto de asistencia de público. Por lo tanto, agardamos que o ano que vén, que temos o Campeonato de Europa, poidamos repetir este éxito tanto deportivo como de público.